Aludía a Lope de Vega que decía un soneto me manda hacer Violante y en mi vida me he visto un tal aprieto. A mí una entrevista me manda hacer Alumni y en mi vida me he visto un tal aprieto. Me toca presentar a Carlos Baliñas Fernández. Este home naceu en Quireza, en Cerdedo, fixo o primer ciclo de filosofía, estudiou en comillas primeiro. Digo comillas, outra vez entre comillas, porque comillas empezou en comillas, pero eu a conocí en Salamanca e despois pasou a Madrid. O sea que o de comillas, repito, entre comillas. Despois fixo o primer ciclo de Filosofía e Letras en Santiago, o segundo en Madrid, na actual Complutense. Despois tuvo unha beca para ampliar estudios en Alemania, estuvo en München, e a volta foi catedrático de ensino medio entre León, Vigo e Santiago. Fixo unha tesis en Madrid, a tesis A historicidade del ser, el concepto de historia, dirixida nada menos que por Santiago Montero Díaz, perdón. Despois estuvo nas universidades de Barcelona, na Complutense, e finalmente tuvo unha cátedra en Santiago. Foi decano da Facultade de Filosofía durante varios anos. Participou tamén en política, foi candidato ao Senado, tuvo a medalla Castelao, o premio Trasalba. Ben, e da obra, a obra casi pasamos un pouco rápido, porque hai unha serie de libros, Amor Ruibal. O último que teño eu presente é un sobre Compostela, que fai a curiosa distinción entre Santiago e Compostela. Isto tamén habrá que falar. Ben, a mí me pasaron este currículum, pero falta un detalle que me gustaría comentar, e é a voz. A importancia que tuvo a voz para este home, que de neno tuvo xa unha relación coa voz importante, que casi prefiro que nos diga él. Fue un neno de coro da Catedral de Santiago. Daquela, os nenos de coro eran unha institución en todas as catedrales e a veces tiñan un lugar, un edificio solo dedicado a eso. Aquí en Santiago, os nenos de coro vivíamos no Palacio de Rajoy, aí é nada. Un neno que ven a un palacio desde unha aldea, pero a verdade é que era un palacio medio deteriorado, e que despois pasaría por unha venta, pasaría a ser do Concello e parte da Xunta. Os nenos de coro vivíamos no piso superior, donde actualmente ten a súa sede o Consello da Cultura Galega. De modo que eu, cando paso pola Praza do Obradoiro, ainda miro alá a ver se vexo un neno de 9 anos que intento saludar, pero non responde. Esa foi a miña relación e pudeme haber dedicado á música, que sigue sendo unha afición, pero optei por outro camiño. En aquel tempo era arzobispo Cardenal Quiroga, non? Eu conocín como neno de coro, falo do ano 1939. Era o arzobispo un señor chamado Don Tomás Muní de Pablos. Sí. E despois, morto hubo un tempo con outro obispo, que logo foi obispo de Palencia, e posteriormente veu o Cardenal Quiroga. Pero xa o Cardenal Quiroga debeu vir cara aos anos 60 aproximadamente. Pero con Quiroga tuveche alguna relación? Non, eu empecé a miña vida, digamos, viña dunha aldea, normalmente por aqueles anos, os anos 40, cando alguén quería salir da aldea, non tiña moitas opcións porque as carreiras máis valoradas, que eran Dereito e Medicina, esas estaban só a disposición de xente con posibles. Entón, os demais íbamos ao seminario e algúns facían magisterio. No meu caso,
tuve unha beca, como digo, de cantor na catedral, que me permitía facer os estudios de sacerdote gratis. Desa maneira, puden, digamos, salir do mundo da música e empezar no mundo da clerecía. Pero, ao chegar certos anos, cando tiña 17, concederonme unha beca para estudiar na Universidade de Comillas. Dixeches moi ben, Comillas non está agora na vila de Comillas, está en Madrid. Mantense só o nome, pero daquela estaba na propia Comillas en Santander. E ali estuve 4 anos e fixen a licenciatura nunha universidade que non era oficial, era unha universidade da Iglesia, pero había que revalidar o título. Para revalidar o título de licenciado en Filosofía, iniciei os estudios chamados anos comuns, que eran uns estudios, como di o nome, comuns para as distintas especialidades de filosofía e letras, como eran filoloxía, como era historia, geografía, etc. E por eso estuve en Santiago 2 anos, do ano 1954 ao 56. Non estou corrixindo a biografía, estou completándoa. E de aí marchei a facer a especialidade en Madrid, que era outra de filosofía, pero non coincidían de todo, etc. De modo que con Quiroga, bueno, xa eu non estaba no seminario, polo tanto, tuve unha relación despois cando fui catedrático, pero de estudiante non. Y una vez convertido en filósofo oficial, es filósofo, profesor de filosofía. Que fai un filósofo hoxe? Bueno, porque normalmente pensamos en un filósofo, todo o mundo pensa Platón e de aí adiante, pero claro, en tempos de Platón o filósofo era todo, menos as artes liberales abarcaban todo. Bueno, despois, pouco a pouco, foron deixando. E hoxe en día que... Sí, é unha cuestión a vez sutil e a veces ao mesmo tempo sin gran importancia. Non nos perdamos en cuestión de nomes. O filósofo é calquera que reflexiona sobre asuntos, digamos, terminales. Por lo tanto, hai o filósofo auténtico que é a persoa que filosofa, e logo hai o profesional da filosofía. A súa vez, o profesional de filosofía pode ser un investigador ou pode ser un profesor. Evidentemente, é de supoñer que un profesor de filosofía algo teña de filósofo, pero de seu é alguén que conoce a filosofía como entidade académica. E logo hai o filósofo creativo, como pode ser Kant ou Platón, que xa queda reservado para persoas que teñan ideas originales sobre esta temática. De modo que, como decía Aristóteles do ser, a filosofía dice de moitas maneiras. Despois volveremos á filosofía, pero un home que sale de Quireza, que é un sitio pequeno, e empeza a espallarse polo mundo, acaba por volver e, claro, ao final acaba por confrontarse a idea que un ten do seu país co que hai de todo o mundo. Entón, que é Galicia? É un sitio distinto? Como se sinte en Galicia despois de ver todo este mundo e, ademais, a un nivel filosófico tamén? Bueno, pregunta moi fácil de facer, moi difícil de contestar. En primer lugar, o mundo de cada un vai anxeándose, ampliándose, de modo que todo o mundo ten mundo, e ten un mundo que se amplía. No caso de un que ven da aldea, pois evidentemente ven de un centro pequeno, ese vai aumentando
incrementando o círculo de intereses e de preocupacións. Entón, bueno, eu experimentei, sí, ouvir dun pequeno recanto, donde, por certo, aínda paso os brans e viñen esta mesma mañán. Entón, experimentei o pasar dese grupo. Que pasa? Que ese primer entorno de un queda marcado na vida de un. Que despois, que se estuve no Japón, bueno, eu estaba pensando sempre como é o meu recuncho natal. Todo demais vese en función deso. O que pasa é que o aldeano queda metido sempre nun pequeno entorno, nun currunchiño. E cando un alcanza unha formación académica e ten unha lingua como o castelán que lle permite andar polo mundo, evidentemente vese de outra maneira. Entón, a veces, por decir calquera cousa, pero o nacionalismo a veces vese como algo de curruncho e ten que ser unha célula de universalidade. Galicia, como se ve desde os do mundo? Bueno, sí, hombre, somos poucos, pero si esa pouquedade, digámoslo así, se afirma, é unha forma de estar no mundo. Evidentemente, non, Galicia non é un mundo, pero sí é unha distinta concepción, en parte, con distinto sentimento, distinta paisaxe, algúns caracteres, algúns tics, por exemplo, a xente di de aquela, de aquella. Bueno, cada vez que se di de aquella, xa se pode decir, aí está un galego que fala castelán. Bien, eso é porque podríamos pasar a máis detalles, pero prefería que me preguntes máis en concreto. Sí, pero, por exemplo, ligando con isto, esta tendencia uniformizadora que hai agora a nivel global, que ao final acabamos por ter incluso na vida diaria un repertorio de palabras inglesas en inglés que era inimaginable antes, non provoca justamente unha reacción de tratar de manter a individualidade individual e colectiva, por decirlo de alguna maneira. Como ves isto? Pois, hombre, volvemos ao de célula de universalidade que decían os da xeneración nos. Célula, porque somos realmente poucos e nun recuncho do mundo, pero con un sentido universal. Bien, íbame con isto a que, en efecto, é típico da nosa época, pero ademais de maneira precipitada, a uniformación. Eu dixen algunha vez, non sei se con moito acerto, que imos hacia unha cultura de aeroporto. Non hai cousa máis semellante a outro que un aeroporto a outro. De tal maneira que, se non fora por algún pequeno detalle, non sabríamos se estábamos en Alaska ou estábamos que sei eu, en Holanda ou en Nova Zelanda. Entón, frente a eso, caben formas que non sean políticas, porque políticamente e culturalmente vaise hacia unha universalización. É dicir, vamos cara a unha aldea global. Pero hai detalles en que pode manterse ese nós, ese somos nós, como decían os irlandeses e decían os da xeneración nós, somos nós. En que somos nós? Bueno, nun centro de poder con autonomía, sobre todo nunha diferenciación cultural. É dicir, a nosa paisaxe, un pouco a nosa comida, certas tics, digámoslo así, que marcan a cada un. Todo eso configura unha forma de individualidade dentro do global. Eu creo que sí. A prova é que o turismo vai buscando xa instintivamente o diferente. Entón, en gran parte, o turismo é unha búsqueda de salir do de un e do universal para ir ao peculiar de cada sitio. Penso que eso é o que agora pode ser nacionalismo, é dicir, o manter as peculiaridades. No século XIX, eso levaba consigo unha separación política, porque no século XIX unha nación facíase con uns cuantos fusiles. O decir isto,
Digo que Bélgica naceu como consecuencia dunha ópera ben cantada e onde a xente se sinteu tan patriota en Bruselas que saleu e declarouse independiente de Holanda, de modo que era moi fácil daquela, eso explica tantas veleidades de nacionalismos, era moi fácil. Xa se veu agora en Cataluña como non é tan fácil declarar unha independencia no século XXI. Outra cosa, e falando de uniformización, na cal ten unha parte fundamental os medios de comunicación. Antes falábamos de Heinrich Böll e toca moito este tema. Como ves, por exemplo, hoxe miraba que o Banco de Santander invirte en un negocio ruinoso como é Prisa, en medio de comunicación. Entón, por que os bancos invirten, que normalmente non invirten en nada que de pérdidas, en estas cosas? Non será que queren de alguna forma dominar os medios de comunicación? Bien, hombre, desde o século XIX, sí, os bancos de unha maneira controlan, dice, de que a nai do Rothschild, a mediados do século XIX, decía, se os meus fillos quixeran, non había guerras, porque os Rothschild financiaban en Alemania, tiñan a súa sede, propiamente tiñan en París, donde agora máis ben teñen a súa forza, e tiñan en Inglaterra. E tiñan outros Rothschild, que eran varios irmáns, en Nápoles, de modo que dominaban os Rothschild desde a banca, desde o reino de Sicilia, ou das dúas Sicilias que se chaman, Alemania, Inglaterra e Francia. Bien, agora máis ben o dominio, curiosamente nesta época en que estamos, é dos grandes negocios, por chamar de alguma maneira, empresas, de unha maneira, pois é Facebook e Google, son as que dominan de outra maneira. O banco generalmente financiaba ou sobornaba. Ahora, nestes negocios da información, que é outra maneira de dominio, o banco pídenos información, porque nos vai a facilitar o que nós queremos, pero nós estamos dando unha cantidad de información de nós mesmos, de tal maneira que as biografías do mañán habrá que pedir os datos a Google ou a Facebook, que son os que realmente saben. É unha maneira en que nos facilitan o que queremos, pero ao mesmo tempo nos damos a nosa biografía para quen queira. Esos datos perderánse na nube ou podrán ser vendidos ou podrán ser utilizados perversamente, non o sabemos. Bien, non sei se contestei que o dominio do banco é hoxe menor, porque además está moi denunciado. Porque outra das temas de Böll é o feudalismo. A decir que vamos cara a un feudalismo en que os señores son as grandes empresas que gobernan absolutamente todo, porque os gobernos son delegacións das empresas. Están os gobernos que as empresas consinten. Ven a decir un pouco así. Bien, vamos, cada un, evidentemente, cada un ten o seu xeitiño de ver a cousa. Neste tempo, con este dominio da información, estas empresas poden, por exemplo, quitarlle internet, como se dou un caso, non sei exactamente, non fai moito, é que en un país inmobilizano, é dicir, Google ou Facebook poden inmobilizar a administración. Hombre, eso sería unha forma de dominar, pero sin eso, volvo a insistir, hai unha información que permite, si se vende, si se utiliza perversamente, hai que pensar que hai unha famosa obra, 1984, do escritor Orwell, que xa preveu que podía dominarse a todos. Hai que pensar que en 1984 conocen os medos de cada un. Unha das maneiras de inmobilizar a un
é saber que cousa o deixa absolutamente inmóvil e incapacitado, que é o medo, un medo típico, o medo ás alturas, etc. Bien, sábese que en Alemania do este, digo, Alemania chamada democrática, Alemania comunista, tiñan xa un arxivo perverso dos olores de cada persona. Cada vez que unha persona pasaba por un hospital, guardábase en algodón, de alguna maneira, un arxivo perverso. Eso era para que un can identificase a calquera polo olor. Eu, cando oín en Alemania, pareceume que eso era inverosímil, pero poida que fose así. Entonces, neste momento, quen teña a información de cada un pode sobornalo. De cando en cando, como eu mesmo recibín, non fai moito, un correo dicindo que eu era aficionado á pornografía, dicindo a mí, claro, dirixido a miles de personas, que me habían sorprendido vendo cousas, e que entonces ou entregaba X cantidad de euros, ou se non publicarían todas as millas, etc., etc. E, bueno, boteime a rir, porque teño moitos defectos, non exactamente o ver pornografía, pero non cabe duda que é un exemplo de como se pode intimidar ou dominar a calquera exhibindo información que nós queríamos íntima e secreta. A intimidade termínase cando nós mesmos estamos dicindo que preferimos desto ou noutro. Esa información marcha a disposición de quen queira. Outra cosa, hasta a Segunda Guerra Mundial había guerras continuamente, pero coa Segunda Guerra Mundial apareceu a arma atómica e ten unha posibilidade de destrucción total do mundo en cuestión de minutos. E iso era a responsabilidade basicamente de dous individuos, o que dirixía a Rusia e os Estados Unidos. Eso pouco a pouco, e era unha especie de terror global que había, un medo. Eso se foi diluindo, pero ahora mismo estamos nunha situación en que polo uso ou abuso dos medios de que contamos no planeta, todos, o sea, toda a población do mundo está sendo capaz de destruílo de outra maneira, non unha destrucción explosiva, pero sí unha destrucción de acabar cos recursos naturais, de estropear o clima, etc., etc. E como ves isto? Bueno, empecemos pola bomba atómica. Eu ainda recordo cando, no Xapón se botou a bomba atómica. Recordo que eu estaba no seminario de Santiago, era no verán, era en agosto, como todo o mundo sabe, había un cursillo, debíamos regresar os alumnos, regresar durante 15 días no mes de agosto. Na meditación que había pola mañán, o predicador, ou máis ben era, si, tenía outro nome, non era maestro de novicios, pero equivalente, díxonos de pronto que traía a prensa que se botara unha bomba que non se sabían como se chamaba, que era unha bomba, e xa creou unha especie de que é iso? En canto salimos da misa, todo o mundo a preguntar que é bomba atómica? E bien, o atómico empezou a funcionar como unha palabra corriente. Daquela xa puxo medo no mundo. Bien, hoxe sabemos a que se debeu. Eu non o xustifico, pero hai o historiador non xustifica, pero explica. En Okinawa, os norteamericanos perderon algo así como 25.000 soldados. Si para tomar unha pequena isla se perdía, estaba moi cerca xa de Japón. Entonces, calcularon que morrerían 1 millón de norteamericanos ou algo así. Esos cálculos eran a boa de Dios. Pero o morrer naquela isla tan pequena, esa cantidad, moveu a que o presidente Truman decidise
facer a aventura de lanzar eso. O terrible é que, pasados deso, 50 anos, non fago agora exactamente a cifra que vai, que Putin se atreva a mencionar, porque cando o general que tomou o Japón, cuyo nombre ahora non me acordo, pideu utilizar na guerra de Corea a bomba atómica, foi cesado fulminantemente, porque creuse que nunca máis se volvería a utilizar como amenaza, pero de feito estamos vendo bien. Sigo un pouco precipitadamente. Viví en Alemania no tempo da Guerra Fría. Vivíase ben porque Alemania xa estaba, era rico, pero era un rico inerme, que non estaba defendido solo por Estados Unidos, que máis ou menos sigue sendo o problema de Europa neste momento. É rica, ten moitas cousas, pero ao cabo falta o patrón que está alá, que é o que ten o poder atómico. Entonces, o triste é que no ano 1900, en que estamos 22, se volva a guerra convencional declarada. Creíase que a guerra era algo que podía ocurrir en países menores ou de pouca importancia, como os Balcanes, que xa tuveran guerras antes da Primeira Guerra Mundial. Eran guerras casi domésticas, moi crueles, como vimos, pero que non afectaban, digamos, ao mundo. Ou ben as guerras perdidas de África. Pero non había guerra. De pronto, ano 2022, sí, hai outra vez unha posibilidade de volver á Guerra Fría. Guerra Fría que, por exemplo, en Alemania, en Múnich, estando na universidade, a veces dicíache un alemán, vamos a beber porque o mañán vamos a ver que pasa. Os rusos están en Checoslovaquia, a 200 kilómetros de Dresde, ou ben están en Viena, pois a 100 kilómetros do sur da Alemania, entonces pódese acabar todo. Ora, non se acababa, seguíase vivindo. Hombre, ese medo espero que non volva. Pero a verdade é que estamos vivindo un momento histórico, porque despois duns 70 anos volvese a falar de guerra. Guerra que sería atroz, porque dice, ainda sabemos como se fará a Terceira Guerra Mundial. Respecto a calquera guerra futura, sería a pedradas. É dicir, volveríamos a como peleaban os primitivos. E volvendo a Santiago, este libro Compostela corazón adentro, como surge este libro? Bueno, Santiago viñen con 9 anos e aquí estou con 91, se ustedes me o permiten. De modo que Santiago, eu fixen 2 veces o Camiño de Santiago. Da primeira vez, desde aquí, marchei a Comilla, Santander, e logo a Madrid, etc. E acabei volvendo como catedrático de instituto, entrando por Vigo e, naturalmente, terminando en Santiago. Cando xa estaba aquí tan feliz, marchei a facer oposicións, a profesor agregado en Barcelona, logo pasei a Madrid e, naturalmente, volvín a Santiago. De modo que anduven no carro do gitano media vida e pousei o ano 1970, ainda que teño andado algo polo mundo, pero este é o meu lugar. Entonces é normal que un queira escribir do que ve. É unha cidade esta que é unha cidade que invita a escribir, por definición. Tienes picheleiro, que é como se di. Picheleiro. Eu non, eu son de Quireza. Pero, hombre, se eu está desde os 9 anos nun sitio ou volve sempre a ese sitio, tamén un ten un certo dereito, por dereito de antigüedade. Bien, é Santiago, pois o que eu fixen é dar un detalle que era como era a vida eclesiástica, que é menos conocido. Porque os curas normalmente non escriben autobiografías. E os que salen de curas casi sempre calan todo aquilo que viviron mentre estuveron no seminario ou na clerecía. Entón, eu non teño ningún pudor en contar
como estuve, en dar aquela sensación dunha cidade levítica, porque Sí, Santiago daquela, nos anos 40, sí, 50, que son os que me marcaron, era unha cidade donde solo había a curia, o elemento eclesiástico, a universidade, e, curiosamente, os cuarteles, que había 2 dous, cuarteles. sí. E iso marcaba unha cidade que, por outro lado, era unha cidade, digamos, moi pobre, porque fora da xente da administración ou da administración eclesiástica ou do exército, os demais, as mulleres dedicábanse Os médicos. a lavar, porque tiñan, os maridos eran bedeles, eran sargentos, é dicir, toda unha cantidade de Pero, xente que marcaba que fose unha cidade anticlerical. Isto extraña a sí, moitos, pero cando os seminaristas salían, eu vivín eso pouco, salían, era normal que desde calquer ángulo lle soplasen cuá, cuá, mañán chove. É dicir, chamándolle corvos, porque viven pola vestimenta negra, pero por esa especie de venganza que había dos máis necesitados, digamos así, respecto dos poderosos, que eran clérigos, militares ou profesores. quizá non mencionas unha cosa que era importante, que eran os médicos, porque en aquel tempo de toda Galicia, se un estaba mal e podía, o millor era ir a Santiago ao médico. Decías da ciudad clerical, eu cando neno recordo cando os seminaristas salían a pasear, recordo velos por San Roque, desfilando en fila de tres en fondo, pero cubrían toda a rúa. Pois sí. Sí, Eu diría que 2, E todo o mundo iba a 2, os militares, sí, moitas veces, pero sobre todo as monxas. Sempre as monxas van de 2 Agora vexo un grupillo de monxas pola mañán que si van 5 ou 6, é increíble. Antes as monxas tiñan eses aleros, polo menos as máis conocidas, as Irmás da Caridade, eses aleros. Fixen un viaxe de Madrid a Santiago noutros tempos, e no departamento viñan 4 monxas cos seus aleros para dormir, dormían por turnos, adiantábanse unhas durante 2 horas e podían ter extendidos como mariposas extendidos os aleros. E logo a determinada señal retrocedían, entonces outras ganaban a dianteira. E así estuveron como unha especie de a ver, un rondó, diríamos, unha danza clásica, 2 diante e 2 detrás. Bien, os seminaristas, sí, era unha escena que se veía, por ese non había, digamos, o pudor daquela, os curas iban de sotana, existían uns grabados sobre os curas levando a sotana, a veces levando un manteo como senadores romanos, os paseaban pola rúa do Villar, o Deán, paseaba como un gran manteo envolto un senador romano. De Santiago estaba chea de clérigos e monxas, eso era. eu acordo o cardenal Quiroga que salía a pasear acompañado de outro cura que era o seu familiar e todos os nenos de Santiago corrían a besarlle o neno, sí. E el os atendía a todos. Despois da Guerra Civil instaurase un nacionalcatolicismo que tamén se traducía en que se veías a un obispo debíase ir a saludalo e besarlle o anillo. Por eso contei antes de cando aquel presidente de Portugal que en lugar de marchar ao lugar onde debía dar o discurso pensou que iba a besarlle o anillo ao cardenal. O cardenal anticipouse xa a poñerlle a man. Bien, de modo que tiñan os obispos rango de generales. De modo que se un obispo ante os militares debían rendirlle honores como se fora un general. Bien, todo eso foi unha, digamos,
de rebote do anticlericalismo da República, porque cando ahora se describen memorias históricas, democráticas, etc., eu teño a miña que non necesita titularse democrática nen histórica. Entonces, estáse facendo unha historia actualmente, nestes momentos, sobre algo que foi histórico, pasou. É propiedade dos historiadores. O pasado xa non ten... Cando o pasado é propietario dos políticos, moi mala cousa. Entonces, hubo unha guerra perdida, a esquerda non aceptou nunca que foi vencida e ora véngase con unha memoria que quere modificar o pasado. O pasado foi como foi, eu fun non franquista, non sei se diría antifranquista, que non me gusta ser anti de nada, pero fun non franquista ejerciente. Pero claro, hasta que morreu Franco. Desde agora, máis ben é unha ficción de movilizar, de destruir a historia que xa pasou. Non se anula o pasado. O que pasa é que o pasado debe quedar pasado. É dicir, deixalo tranquilo nas mans dos historiadores. E ligando con iso, viviche bastante directamente o episodio do doutorado honoris causa de Franco nesta universidade. Bueno, eu debo dicir que asistín ao acto académico en que se concedeu a Franco o doutorado honoris causa. Hai que pensar que Franco foi, foi alcalde honorífico de casi todos os axuntamentos, foi presidente honorífico de todos os casinos, etc. É dicir, toda unha sociedade rindeu unha especie de un boato, unha liturgia, non sei como decirlo, unha cousa disparatada, que para min, que nunca cantei o himno, sempre xo vía como algo, digamos, anacrónico, todo o nombrado, isto, do outro. Hai que decir que as universidades tuveron certo pudor. Só a Universidade de Salamanca e de Santiago fixeron a Franco a distinción de doctor honoris causa, cando todos os axuntamentos, casinos, etc., volcábanse nunha especie de idolatría. Os dictadores desa época, que non é só Franco, Franco era un dos menores, todos eran dados a un verdadeiro culto da personalidade, que se chamou así con respecto a Stalin, pero que o mesmo pasou cos nazis, etc. Oliveira Salazar foi un que non quixo en esa liturgia patriótica, etc. Pero Franco si permiteu todo eso. En certa maneira, o que ahora se está facendo é unha venganza contra esa glorificación. Que foi en Santiago? Foi unha sesión académica normal, non se falou nada de política. Por que se lle dou a Franco? Porque Franco, o seu réximen, fixo o campus universitario máis bonito de España. Aí están aínda os edificios da Facultade de Ciencias, dos colexios maiores. É un conxunto que nunha España pobre, haber feito eso en tan boa, con tan boa arquitectura de Genaro de la Fuente, etc., fixo que se quixera facerlle, digamos, un homenaxe en retribución a esa arquitectura. Pero había outra cousa que a xente non sabe. Iba a crearse a Facultade de Económicas. Daquela, Barría de la Maza, que significaba moito, tiña interés en que fose para a Coruña. Como despois se fixeron os colexios que financiou exactamente os colexios universitarios da Coruña de Vigo. Entonces, constame por conversas con o rector de entonces, que era o doutor Echeverri, había que evitar que houvese outra universidade da Coruña. Era así, o panorama era así, e que a Facultade de Económicas viñera para Santiago como veu. Eu cheguei a escribir un artículo no periódico tamén en defensa de que a Facultade de Económicas se englobase dentro da Universidade de Santiago. Esa foi unha das razóns que moveu a universidade
unha forma de, digamos, de soborno de honores. De modo que sobornouse a Franco para que a Facultade de Económica se instalase en Santiago e non na Coruña. Ahora ben, eu agora non xudo, claro, políticamente, pero realmente non valía a pena haberlle quitado o doctorado honoris causa, porque volvemos ao de sempre. O pasado pasou e o mellor é deixarle os historiadores que son os profesionales do pasado. E como ves a Universidade de Santiago actualmente e o seu Mira, eu futuro? cando viñan aquí o ano 1954, había unha universidade moi bonita, se queres máis pintoresca, era delicioso, por exemplo, polas noites dos sábados, o salir a facer con un grupo de alguén que cantase ben, recorrer os colexios femeninos cantando aquí e cantando ali, e había como unha noite perfumada de música. Bien, os profesores eran bons porque eran casi sempre os catedráticos. Non é que eu vaya a decir que eu non fun non catedrático. Non quero decir que os xóvenes non podían ser bons profesores, pero a asignatura conoce a mellor, evidentemente, o catedrático. Entonces, era unha universidade de catedráticos dos cuales se destacaban os chamados profesores hueso, que eran os que suspendían. A maioría da xente procedía da clase media, tiña máis ou menos asegurado o futuro. Había 4 desgraciados como a min que procedíamos dunha aldea, entonces non sabíamos o que íbamos a ser. Os alumnos xeralmente eran fillos de médicos e serían médicos, de abogados e serían abogados, de boticarios, etc. Entón era unha universidade académicamente digna. Non había investigación, nin se pensaba que de Santiago xurdise nin o equipo de investigación, etc. De modo que os profesores eran decorosos, pero, claro, a diferencia de hoxe é abismal. Boa ou mala, pois esta é unha universidade onde se crea ciencia, se fai investigación, cousa que entonces non se facía. Santiago estaba moi aislado. Cando eu viñen de Madrid, promovín que se fixese doctor honoris causa o profesor Timbergen, de holandés, etc., todos me decían, de que conoces a este señor? Que non conocía. Non conozo de nada, teño unhas relacións de outro tipo, pero hai que incorporar doctores honoris causa. Non hai máis que Franco, máis Andrés Segovia. Nunha universidade que ten a un guitarrista e máis a un gobernante como doctor honoris causa, pois hai que crear un espírito de ambición, de universalidade, etc. Pois houve certo rechazo. Entón, claro, hoxe hai doctor honoris causa de Santiago. É moi fácil, ademais, traer a xente a Santiago, porque como lles prometas viaxe de avión pagado, 2 días de estancia con acompañante no Hostal dos Reyes Católicos, venxe aquí calquera do mundo inteiro. Pero era unha universidade sin esa ambición. E os profesores eran aqueles que eran máis duros, Echeverri, o cual chamaban el peligroso enemigo de las 9. No, el peligroso hombre de las nieves, porque iba ás 9, era a súa clase. Falábase de que entonces de que había o Yeti, o habitante da lado Himalaya. Entonces chamaba ya peligroso Yeti de las 9. Ese decíase Echeverri pasa a Fontán. Fontán era outro de anatomía. Sí. Dice, era como un partido de fútbol. Dice, Echeverri pasa a Fontán, Fontán pasa a Echeverri, Echeverri la retiene, etcétera, etcétera. Bien, logo... O que repetía o ano seguinte iba co outro. Se turnaban na asignatura. Exactamente. Logo Bermejo suspendía en ciencias. Bueno, don Abelardo Moralejo en letras, creo que xo dicen. En fin, entonces eran os profesores máis sonados.
Bueno, creo que me estou estendendo máis do que ti preguntaste. Que eu non teño así, porque o tempo xa levamos Sí. unha hora xa. Moi ben, pois, hombre, eu se me deixa uns minutos para así, sempre lle queda pode quedar a palabra no tinteiro, non? Pode quedar unha palabra na punta da lengua que non dixo. Entonces pasamos por un Santiago que era levítico, clerical, militar e universitario. A unha cidade donde hoxe é unha cidade universal. Cando eu residi en Alemania 2 anos, dos anos 1959 a 61, non oín falar de Santiago, ou non recordo. Teño ido a Alemania e ora, pois, recordo así, en Salzburgo, no centro hai unha librería que ten propaganda, falo Salzburgo e Austria, que ten libros sobre Santiago. Ben, a ver, en máis sitios, en Nuremberg, nunha iglesia das dúas iglesias grandes que hai e bonitas, nunha iglesia que é protestante, hai propaganda do Camiño de Santiago. É dicir que, de pronto, en Europa, Santiago é, como todos sabemos, meta dun camiño, nada deso existía. En Ginebra, ao lado da casa de Calvino, hai unha placa do Camiño de Santiago. Bueno, de modo que non se falaba prácticamente, e ora en calquera cidade europea hai publicidade conocida. Ben, logo preguntáchesme, pasamos dunha pequena aldea? Sí, pasamos dun mundo de pequenas nacións cheas de aduanas, de modo que en Estrasburgo, para pasar de Francia paraba o tren unha hora. Parece increíble, verdad, que poida parar un tren desa categoría que ainda era o Oriente Express, que chegaba dando tumbos, pero chegaba hasta Estambul. Pois ben, paraba unha hora para comprobar a nacionalidade de cada un, etc. Entonces, desa Europa distribuída en unidades cerradas, pasamos a unha Europa aberta, que permite ir facilísimamente dun punto a outro. É dicir, o mundo cambiou. En cambio, termina, ese mundo está ahora amenazado por unha guerra, cando se creía que as guerras estaban definitivamente esquecidas. Eso é algo do que quixen decir, e o mellor quedoume na punta da lengua.